O inicio das obras do novo tanque de Tormentas supón unha boa nova non só para Rianxo, senón tamén para toda a Ría de Arousa. O novo colector, cofinanciado nun 80% por fondos FEDER, resolverá os problemas derivados dos fallos no actual sistema de bombeo. Un investimento de 6,5 millóns de euros neste colector e neste tanque de Tormentas, co que vai a permitir diminuir nun 95% esa contaminación directa á ría. Por lo tanto, con este tanque de Tormentas o que nos vai permitir é poder tratar con moitísima máis intensidade todo o que ven previo á depuradora, porque está ubicada antes da propia estación depuradora e, por lo tanto, mellorar nun 95% a súa capacidade de tratamento da depuradora. As obras que se iniciarán este xoves contan cun prazo de execución de 24 meses. Para reducir o seu impacto visual, a empresa adxudicataria utilizará unha tuneladora de última tecnoloxía que executará un treito de preto dun kilómetro. Porque 24 meses no que se actúa nunha das vías principales de Rianxo, nos daba un pouco de medo de como poderíamos acompasar, pero bueno, a empresa que construye parece que o ten moi claro e que nos vai a traer aí unha tuneladora que vai a facer o traballo sin molestar moito, polo tanto é unha doble boa nova, unha que se empece efectivamente a invertir eses cartos no saneamento en Rianxo que tiñamos moita falta, porque efectivamente a capacidade non era adecuada nestes momentos para Rianxo. E a outra boa nova é que parece que o impacto que pudera ter de cara aos veciños e veciñas vai a ser mínimo. Durante a súa visita ao Barbanza, o delegado provincial desprazouse tamén ata Outes, onde se vai a cometer a segunda fase da mellora da seguridade na travesía AC550. Nas próximas semanas a Xunta procederá á contratación da redacción do proxecto.